En total, na PO 551, 4 proxectos para eliminación de 6 treitos de concentración de accidentes, en total 3,7 millóns de euros para eliminación de todos os treitos de concentración de accidentes na estrada quizás máis importante pola súa intensidade de tráfico e tamén pola zona comercial e actividade de servicios que ten na estrada PO 551 no Morrazo. Actuacións, polo tanto, tamén que se ven a sumar, xa de xeito inmediato, que tamén unha demanda dos veciños na zona como consecuencia pois do peche que tivemos que realizar no corredor do Morrazo, pois é a que vamos a realizar xa de forma inmediata na PO 551, na zona entre Tirán e do Maio, actuando na sinalización horizontal e no balizamento dos pasos de peóns na estrada que vai entre Tirán e do Maio, tamén na PO 551. Por lo tanto, bueno, traballando por a seguridade viaria, o obxectivo é conseguir o que nos propuxemos no Plan de Seguridade Viaria 2016-2020, reducir nun 50% as víctimas mortais entre 2011 e 2020, e, polo tanto, traballando con iniciativas, pois, Plan de Sendas de Galicia, reforzos de firme e, por suposto, a estrategia de eliminación de todos os treitos de concentración de accidentes nas estradas da Xunta de Galicia.